A actriz carballiñesa Josi Laje acaba de poñer fin a unha xira internacional coa súa última obra de teatro, Al Mar. Foi un fito importante para ela e para a súa carreira como actriz a actuar en Chile, Argentina e Uruguai. Foi unha gran experiencia tanto o personal como a profesional na que puido convivir con outras compañías de diferentes partes do mundo. Me tocou o corazón, me tocou a alma, me tocou o espírito sí. e a nivel profesional pois unha experiencia increíble. En Chile estivemos nun festival, entonces foi como como convivir, no, nun gran hermano de actores e actrices, o sea, de, de, había actores e actrices de Ecuador, de Perú, de Chile, de Argentina, de Uruguai, de Brasil, eh, de Colombia, o sea, foi Dios, qué, qué gran experiencia. Entonces, claro, era como que íbamos a ver todos o de todos. Entonces, claro, veías una cantidad de, de, de espectáculos de tan distinta orden, de tan distinto. eh, forma de executar non que, que veño super non sei, é como que digo, ah, mira, esto collino de aquí, esto uno coller de acá, sabes, é como que me interesaba todo de todos. ¿sabes? Entonces foi unha experiencia profesional brutal. E despois xa en Argentina, o público de Argentina é moi entendido, moi entendido en teatro. Ten a facilidade de coller o subtexto, que é o máis difícil, o sea, que hai, non? Porque nosos actores interpretamos, interpretamos un texto, pero todo o que hai detrás non é fácil e doado de pillar. En Argentina pero pillaron todo absolutamente todo. Uh -huh. Entonces, de feito eu creo que foi a función que millor nos saiu de todas de todas de todas as que levamos feito aquí alá uh -huh. e todas partes. E despois en Uruguay foi outra increíble experiencia, ademais foi traballar nun teatro deste de 1800, non sei que. Uh -huh. Como digo eu, con fantasma incluído, porque tiño un fantasma. Sí, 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 sí. De feito eu hubo un intre que me quedaba sola no camerín eu por Dios que non me deixen só so. <laughs> e, e despois era grandioso, épico e aí a xente tamén, o xa, sea, vi Walmar e bueno, se puxo de pé a aplaudir aí foi tan emocionante A obra interpretada pola carbañesa Josi Laje e Gabriel Prada conta a historia de amor de Albert Einstein e Margarita Konyonkova amor que fai moi pouco tempo saíu á luz ambos están dirixidos polo director uruguayo Raúl Rodríguez da Silva Os actores protagonistas están emocionados de que este proxecto poida ver a luz despois de tanto traballo, o que supón unha inmersión completa na persoaxe utilizando o método Stanislavski. A toda a xente que o fixo posible, tanto aquí como alá, o sea, meu compañero Gabriel Prada, que fai un Einstein extraordinario de feito había directores de todas partes, chilenos bueno, de todas partes, eh, bueno, felicitaron non ¿no? polo traballo interpretativo, tamén pola calidade do texto, que é mm. un texto dificultoso eh, difícil de, de, bueno, de, de defender non? Mm. pero ao mesmo tempo eh, ten, ten tanto, tanto para o actor e actriz que, que, que temos que sacalo, sabes, adiante eu O texto de Gelman eu o identifico un pouco como se si fora Shakespeare. Uh -huh. Te hai tanto detrás, a parte do que conta, tanto detrás, o sea, pero en cada frase que hai que ir desgranando. Non sei, foi uh -huh. foi grandiosa, unha experiencia grandiosa. Uh -huh. Quero unha